One foot in front of the other. Benvidos a unha nova edición de Padexando. Nesta ocasión desplazámonos ata o barco de Valdeorras, onde coincidindo coas festas na honra ao Santo Cristo, se celebraba a 52 edición do descenso do SIL. Esta proba internacional é a última puntuable para as ligas galegas nesta temporada. Nun ambiente festivo foron moitos os afeccionados que se achegaron ata a saída situada en Sobradelo, non só para animar aos deportistas, tamén para sentir a sensación de navegar por un dos ríos máis bravos de Galicia. Neste caso daba igual o tipo de embarcación, o importante era participar nun dos eventos de referencia do final do verán. Ora e cuarto na auga fíxose pouco, pero había que deixar sitio para os que se xogaban algo máis que pasar unha tarde divertida. Case 400 participantes preparaban os últimos detalles antes da saída. O do SIL non é un descenso demasiado agresivo para o material que levan os deportistas. Nas máis de 50 edicións non foron moitos os padexeiros que tiveron que abandonar por algunha rotura. Unha das poucas premisas é empregar piraguas con timón de río e non de pista. Cada vez máis neste tipo de probas poden verse os últimos modelos do mercado, xa que antigamente só se empregaban os barcos vellos que ían quedando nos clubes. Antes da saída, ademais dos exercicios de quecemento, toca tomar algunha que outra decisión. O uso de cubrebañeiras é indispensable. Moitos dos participantes mesmo os reforzan cunhas cantas pasadas de cinta adhesiva. A organización tamén permite o uso de achicadores eléctricos. Como sempre, os canoístas teñeno máis complicado. Tan só poden instalar un pequeno rompeondas na parte dianteira das embarcacións. Como en anteriores programas de Padexando, instalamos varias cámaras en distintos barcos. Aquí o teñen, é Jesús Rodríguez, o máximo referente deste mítico descenso. Polas dimensións do río sempre se artella un bo número de saídas para que os participantes non se amoren no primeiro rápido situado a escasos metros. Está aí aprobado o barco dos locais Bernardo Sánchez e Sergio Ruiz. Os encargados de inaugurar a edición deste 2018 foron os K2 Senior. Esta primeira tanda de saídas estaba reservada para os homes senior, xuvenís e veteranos, tanto na modalidade de K2 como na de K1. En total, nestas categorías tomaron a saída un número máis que respetable, 225 deportistas. A máis multitudinaria foi a dos K2 Senior con case 30 barcos na auga. Que forma de apretar os dentes na saída de Jesús Rodríguez. Leva 18 anos repetindo estrategia e leva 18 anos de triunfos. Agora imos a bordo do K2 veterano do fluvial de Avión. A marca é Kisi, seguida de Mónica. Como nos homes, tamén se organizan distintas saídas distribuídas por categorías. Quenda para os canoístas. Polas dificultades engadidas que presentan este tipo de embarcacións, só se pode participar en CEU. Moi boa participación das mulleres en K1. Entre cadetes, xuvenís, seniors e veteranas, sumaron máis de 20 padexeiras.
As últimas en tomar a saída son as canoístas. Con todos na auga, a seguinte dificultade que se atopan os participantes son os rápidos situados a case 1 kilómetro da saída, a altura da central de Sobradelo. A bordo do K2 de Quisi Torres e Mónica Piñeiro e do K1 de Jesús Rodríguez pasamos por algúns dos puntos máis rechamantes do percorrido. Correntes e rápidos que se elevan mellor cos ánimos que transmite o público que anima dende calquera recuncho. Se tiveramos que destacar o punto quente do descenso, non hai dúbidas. Na zona do Cachón é onde se xuntan os fotógrafos máis intrépidos para captar as instantáneas certamente máis espectaculares. If so, we know we'll be coming. If so, we know we'll be coming. Everybody's faking like they can. Unha das últimas referencias do percorrido é a Ponte de Viloira, polo que vemos pasar a algún dos destacados desta edición do descenso do SIL. Paga a pena recrearse uns segundos nestas imaxes. Antes de amosarlles os últimos metros dos gañadores, queden con esta secuencia onde as nosas amigas do fluvial de Avión afrontan un dos derradeiros atrancos antes da meta. Non son moitos, pero ao longo dos 7 kilómetros de descenso tamén hai treitos máis ou menos tranquilos. Parte final para os gañadores da categoría raíña. Vitoria do K2 Senior para dous ilustres no noso piragüismo. O leonés José Julián Becerro e o asturiano Miguel Fernández Castañón. Vitoria con moi bo sabor despois do percance que tiveron na última edición do Sella. Tendo en conta o nivel da proba, soubo a ouro a segunda praza conseguida polos locais do fluvial do Barco Bernardo Sánchez e Sergio Ruiz. O bronce tamén quedou en Galicia. Terceiros entraban os rapaces do Firrete, Santiago Cruz e Antón Rey. Pero o momento máis agardado era a chegada de Jesús Rodríguez, que gañaba con autoridade o K1 Senior. Es muy especial porque hoy se cumple el 25 aniversario que llevo bajando esta prueba. Hoy teníamos 400 palistas bajando el río, teníamos 35 clubs de todo el norte de España y la verdad que se nos hizo muy duro. A mí se me hizo muy duro porque la salida es un sitio muy estrecho, salíamos todos juntos y el K1 Senior, que era en el que bajé yo, salía detrás de los K2s, medio nos enganchamos con ellos, pero bueno, bajé lo mejor posible y desde el principio me escapé yo solo. Y el río son 7 kilómetros, ya desde la salida me fui yo solo porque tuve la suerte en el embotellamiento que había conseguí sacar unos metros a los demás rivales y la verdad que muy bien, sufriendo mucho porque me cansé mucho, pero bien en general. A prata no K1 Senior ia para Alberto Pigueiras do Viveiro e o bronce para o local José Antonio Girón. Primeiros veteranos en K2, Neftalí Paraje e Adolfo Monteagudo de Betanzos, clube que tamén conseguiría a primeira posición no K2 Junior da man de Iván Fernández e de Darío Rodríguez. O palentino Luis Medrano gañaba no K1 veterano, seguido dos galegos, Antonio Polo do Xuvenil e Alberto Viaño do Tambre. Nas rapazas, triunfo para o K2 de Alba Ruibal e Lucía Navaza do Cidade de Pontevedra e en K1 para Iria Conde do Verducido. Trátase do descenso que pecha o que é o calendario de descensos de ríos e travesías que pertence á Federación Galega de Piragüismo. E a maiores deso, non, de ser unha data especial porque pecha o calendario, pois combina zonas de moitos rápidos e bastante técnicos, moi divertidos, con zonas de pista e supón un atractivo especial para os palistas. É un descenso que en realidade ten 7,5 km, é moi rápido porque ten moitas corrientes co cual desenrólase en un tempo moi breve.
con respecto a outros descensos que solen ser máis de pista, teñen menos correntes. Por iso a xente sole gustarlle moito. Para o barco, un descenso como este, que xa está moi consolidado dentro do calendario de festas, supón pois unha tradición xa consolidada. Estamos na edición número 52, hai moitísima xente que a maiores estas son as festas grandes de aquí, que viaxa este fin de semana para ir á festa das piraguas, non? A chegarse ao río Sil e poder velas, pero xa é unha tradición que ven de anos e anos e anos. Quizáis o evento máis consolidado e máis importante que ten aquí este concello. Ouro para Damián González en Senior C1, que deixaba máis de minuto e medio a Roi Bualde, que levaba a prata para Catoira. O bronce tamén foi para outro canoísta das Torres, para Roi Carballeda. Enorme o triunfo do Gran Pedro Areal en veteranos, que sempre será recordado por ser o primeiro padexeiro español en gañar unha medalla nun mundial de maratón. E sen apenas descanso, todo o mundo para a zona de podio. Fantastic. Let's get it. We groovy, baby. Antes da entrega de trofeos, a organización rendeulle unha sentida homenaxe ao campeón entre os campións deste descenso internacional do Río Sil. Moi emocionado, Jesús Rodríguez recollía unha placa que o acredita como un dos grandes deportistas da comarca de Valdeorras e un dos piragüistas con máis talento dos últimos 20 anos. Estes que vemos son outros dos protagonistas da 52ª edición dunha das probas máis senlleiras do piragüismo galego e que pecha esta tempada de 2018. That I'm feeling, no explaining it. From the Mediterranean all the way to the cities without names and shit. Not gonna lie, I'm just a crazy kid who's chasing his. We started from the basement, bitch. I gotta work harder than the bigger man. Do you understand the reason that I got dinner plans? Cause I'm doing it big, but now it's time to have a little fun. Girl, the way you work it, you should be employed. Oh, I want it all the time, yeah. Need it in my life, yeah. Feel it in my Clubes, segue intratable o Cidade de Pontevedra, que subía ao máis alto do caixón, seguido polas Torres, Romería Vikinga e o Ría de Aldán. Isto foi todo, saúdos!